directora, muy bien. Encantado. Yes, sorry. Nice to meet you. Yo creo que era buena. Pues buenas tardes a todos y a todas. Gracias, por supuesto, por haber... Lo veo muy pequeño. En el procedimiento que ahora os expondré brevemente y a los ministerios competentes, las mesas que tengamos, pues quede constancia. Luego os la facilitaremos para que estemos todos de acuerdo en esa mesa y los directores generales y el delegado de la Xunta. ¿O preferís que esperemos a ya con la conexión? Está ya aquí. Si os parece bien, voy a hacer un poco o decir quiénes estamos presentes en la mesa. Ben, pois a valoración do Goberno da Xunta de Galicia, en primeiro lugar, é positivo respecto de que a empresa cos seus máximos responsables se teñan presentado aquí hoxe na mesa industrial a raíz precisamente da invitación que lle fixemos a semana pasada, e tamén valoración positiva, por suposto, de que os dous ministerios con competencias, é dicir, o Ministerio de Industria e tamén o Ministerio de Transición Ecolóxica, estivesen hoxe aquí representados por dous directores xenerales e, por lo tanto, participen na mesa industrial convocada polo Goberno da Xunta. Polo tanto, nese sentido, como digo, valoración positiva. Si é certo que o Goberno da Xunta manifestamos claramente, tanto no día de hoxe como xa a semana pasada a través dunha carta que foi remitida por mí mesma á dirección de Vestas en España, para que non se presentase no seu momento a tramitación formal, a comunicación formal do ERE á autoridade laboral. Isto tería permitido facer esta negociación na mesa industrial con máis tempo e probablemente dun xeito máis holgado. Hoxe volvemos reiterar que se retirase ese ERE, tanto por parte dos representantes dos traballadores como por parte do Goberno autonómico, pero a empresa insiste en que quere manter a tramitación do ERE en paralelo os traballos que fagamos nesta mesa industrial. Si quero aclarar que os únicos que poden agora mesmo paralizar este ERE é a propia empresa. O Goberno da Xunta de Galicia, a Consellería de Emprego e a Autoridade Laboral non teñen absolutamente ningunha competencia para suspender o ERE con ningún tipo de acto administrativo, e o digo porque representantes do BNG hoxe solicitaban unha suspensión por parte do Goberno da Xunta deste ERE. Isto non é posible xurídicamente, polo tanto, está exclusivamente na voluntade da empresa, que quere continuar co ERE. Dito cal, si é certo que a empresa se comprometeu a traballar de aquí o mércores que ven, que cando estaremos convocados de novo os mesmos participantes desa mesa industrial, a buscar solucións de actividade para a unidade a factoría de Viveiro. En este sentido, lle plantexamos tanto por parte dos representantes dos traballadores como do Goberno da Xunta que soamente aceptaremos solucións que pasen polo mantemento do 100% dos empregos. É dicir, para a Xunta de Galicia non é unha alternativa, unha solución a medias ou unha solución que simplemente garantice unha porcentaxe do mantemento dos traballadores e traballadoras. E van, polo tanto, a reunirse cos seus técnicos de aquí ao mércores que ven e van a plantexar unha posibilidade de reciclar ou de transformar a produción que existe agora mesmo en Vestas para, como digo, con esa finalidade que o Goberno autonómico solicitou, que é o 100% dos empregos. Polo tanto, analizaremos a semana que ven e, dende logo, que temos que ser moi áxiles porque o procedemento do expediente de regulación de emprego continúa os seus plazos legais e, polo tanto, por esa razón convocamos con esta premura para a seguinte semana.